Alcalde de Teo, para nos é un honor recibir actuar de anfitrións neste acto. Damos vos as grazas por atopar un momento para virdes e tamén damos as grazas a Luis Villares por buscar un oco na senda deste encontro desta tarde aquí en Pontevedra. E sobre todo damos as grazas por o compromiso que o leva a abandonar unha vida cómoda en la que estaba instalado como magistrado por a loita política en primeiro plano. Aquí como seareiros nun equipo de fútbol inglés podemos decir que nunca vas caminar só. Nos ofrecemos a militancia de toda a xente das candidaturas de confluencia para o traballo ilusionante de cambiar a Xunta de Galicia e gañala para as políticas sociais da maioría. Eso quere dicir que estará a disposición do candidato e do resto de compañeros que configuren as candidaturas da Marea nas eleccións xa inminentes. Estará traballando aí o activismo de todos nós, que é o activismo polas reformas necesarias ante retos como pode ser o reto da desigualdade, o reto demográfico de Galicia, o reto do territorio, do compromiso co territorio, e mesmo o reto desta xeración e deste tempo de facer que volvan a Galicia os exiliados económicos que están entre os 25 e os 35 anos e que por miles tiveron que abandonar o noso país para ir en traballar a outros lugares. Para frear ese impulso, o señor Núñez Feijóo sabemos que vai recorrer o aburrimento, vai intentar que o aburrimento se impoña, e fronte a eso a única medicina posible é o entusiasmo. O entusiasmo de Luis Villares, o entusiasmo de todos nós dentro das candidaturas de confluencia e o entusiasmo que temos a obriga de transmitirle a os electores galegos para que o día 25 de setembro se inaugure un tempo novo no noso país. Para nós é un honor facer ese camiño xuntos contigo, con Luis Villares. Nosotros contamos contigo, equipo de contacto nosotros para estas próximas semanas e para o traballo dos 4 anos que quedan por diante para darle a volta a este país. É unha cita coa historia que temos todos. Estamos aquí para iniciar ese camiño, que para non sea a primeira oportunidade para moitos de coñecer a Villares, que de Lugo viviu en Pontevedra e foi veciño de Pontevedra varios anos. Espero que esa experiencia pontevedresa sirva para que esta cidade, a comarca, o concello, a comarca, pois reciba un trato desde a Xunta de Galicia acorde co peso que temos no país e que nos recibimos estes anos. Esas máis, como todos dimos a escoitar a Luis, ou a palabra a él, supoño que haberá moitas cousas que queirades preguntarle. Él o resto da xente que hoxe estamos aquí, pois teremos a oportunidade de establecer a continuación un diálogo entre todos, preguntando, interpelando ou mesmo debatendo. Repito as grazas a todos e tamén as grazas a Luis Villares.